Chantada acolle este fin de semana o pistoletazo de saída da Liga Galega de Moto de Campo. Serán alrededor de 200 motos as que participarán nas distintas probas e no circuito que se realizará en recoñecemento do piloto de enduro Arlindo Tombo. As probas terán lugar o domingo a partir das 11:30 da mañá e forman parte do campeonato galego que naceu o ano pasado impulsado por varios clubes, algún deles con varios integrantes e colaboradores chantadinos. A partir de que cambie un poquito la ley, hasta el momento todas las competiciones tenían que estar reguladas por una federación, cambió la ley y entonces decidimos asociarnos un montón de motoclubs que tenemos inquietudes en hacer carreras y decidimos convocar esta liga. O interese e ilusión por esta disciplina fixo que os pilotos participantes se dobrasen en cada carreira, polo que a liga parece ter futuro. Y bueno, empezamos el proyecto un poquito más serio de este año. Entonces nosotros como motoclub pues decidimos abrir temporada y bueno, la carrera ha creado mucha expectación, contábamos con 100, 120 pilotos y bueno, ¿cuál fue nuestra alegría al darnos cuenta de que en vez de tener 130, pues teníamos 260? Tuvimos que limitar el número de participantes a 200 porque es la capacidad que tenemos aquí para hacer la carrera. O piloto chantadino Víctor Lamar describe o percorrido que terá a carreira do domingo para que as persoas que o desexen poidan acudir como espectadores. Vai empezar no parque pechado que faise en Xoán 23 e despois sairemos hacia as canteiras e en dirección hacia Meixide. Ali xa vamos todo por camiños, hacia o monte, iremos hacia San Fiz e despois tamén vamos a unhas antiguas escaleiras que había que daban servicio a uns barracos de Fenosa, por riba do embalse. Dali farase unha proba, un tramo cronometrado, tamén moi bonito e moi interesante, porque é unha zona complicada e, bueno, está ben. E despois baixamos tamén hacia a zona de... Vamos coller hacia a zona de un pouco da Iglesia Vella de Pesqueiras, con uns camiños e uns sendeiros moi bonitos que hai por ali. E despois vimos a dar a carretera de San Fiz. Ali colleremos Hondo Pazo Piñeiro tamén outra vez por un camiño e viremos facer outro tramo cronometrado a finca de Pousada, e que a finca de Pousada chamamos, bueno, a unha finca que hai arriba ao lado da gasolinera. Lamar describe a trayectoria que seguirán como un percorrido con moito atractivo tanto para público como para participantes. A finca na que se desenvolverán parte das probas é un lugar idóneo para desfrutar da carreira e sen risco para os espectadores. Haberá 3 voltas para os participantes e incluso 4 para os pilotos de elite, que farán 4 pasadas na crono. O circuito prolongarase de as 5 da tarde aproximadamente. Óscar Rodríguez é outro dos chantadinos encargados de achegar esta actividade ao municipio. O piloto explica o porqué de celebrar esta proba en Chantada. Levamos varios anos xa organizando carreiras, ou a maior parte do motoclube de aquí de Chantada, entonces tiñamos aí unha inquietud e xa fixáramos unha no 2010. Entonces pues, decidimos este ano empezar o calendario da Liga. Unha zona bonita, a xente que lle gusta moito vir aquí, de feito temos moitos amigos que veñen a andar aquí e por eso decidimos. A celebración deste evento de Chantada tamén repercutirá na vila a fin de semana. O Concello e algunha empresa chantadina colaboran coa actividade. Arrastra un montón de aficionados que vienen, que cenan, que outros cogen hotel, después lo que arrastran las asistencias que llevan los pilotos, siempre es un volumen de gente que se arrastra. Calculamos sobre 800 personas. Que es la gente que normalmente movemos por carrera a estos eventos. E a pesar de que o Motoclub Sprint ten a súa sede en Vigo, son moitos os pilotos chantadinos activos dentro deste colectivo e a súa ilusión sería que no futuro pudese realizarse en Chantada algunha proba do Campeonato de España.